Ao escribir poemas, sobre poemas como os de Díaz Castro, un vai camiñando polos versos cos zocos da súa terra. E nos zocos levamos a lama dos camiños da nosa terra, neste caso da Terra Chá, e levamos a voz daqueles que nos aprenderon o galego, os nosos pais, os nosos tíos, os nosos amigos, os nosos avós, e levamos os topónimos da nosa terra. Pois, eu que sei, pois toda a experiencia da súa pastoriza, non? Que iso non se verbalizou porque ele daba por suposto, además ele escribía para sí. Entón, ele escribía os poemas eran para sí, e por iso, pois, cando fala do Carme hoxe, quen sabe do Carme, a que Carme se refire? E refírese ao Carme do Boriz, que está, diríamos, desde a súa casa, está a 2 ou 3 kilómetros, e dun río que tamén pasa por ali. Concentra os xuntos máis ben, iso, definindo un pouco o que foi a súa trayectoria vital, pero sempre dende aquí, non? Dende esta paisaxe e dende esta patria, dende este berce, onde el viu a luz primeira. Esta lama, estes topónimos, estas voces, porque hai voces que son voces moi da Terra Chá, que quizáis se atopan tamén noutras comarcas da provincia de Lugo, pero que son moi representativas da Terra Chá. É un poeta tamén da terra, pero tamén nun sentido pois extenso, amplo, non? É un poeta do telúrico, do sentimento fondo, de pertenencia a unha tribo, a unha paisaxe, a un mundo, a un territorio no que se abriu os ollos e que sempre o conformou como ser e como voz literaria, pero é un poeta polo mesmo universal. É dicir, Díaz Castro é guitiricense, é chairego, pero é patrimonio de todas as galegas e os galegos, e o seu sentimento, que ten raiceira, pois alcanza a calquer lugar do mundo, por suposto. Unha nota un pouco que se alonga en toda a poesía chairega, tanto en Noriega como en Darío, pois podemos un pouco percibir ese sentido de aprezo pola vida sinxela e humilde, que precisamente é un pouco froito desa autenticidade. Eu penso que os grandes poetas, como os grandes artistas, pintores, escultores, etc., pois realmente chegan a nós cando crean dende a sinceridade, dende a autenticidade, dende a vida, dende o terrón que pisan todos os días, non? Eu penso que ese é o que lles dá forza, o que lles dá enerxía e o que fai que as lectoras e os lectores pois nos sintamos realmente comunicándonos con eles, non? Eu situaría tamén nesa escola poética que é a Terra Chá e en concreto os poetas que se formaron no Seminario de Mondoñedo. O Seminario de Mondoñedo é algo prodixioso na historia das letras galegas. Foi moi amigo, realmente foi o que o empurrou a publicar e a facer poesía, que é Iglesia Alvariño. Ali tamén no Seminario de Mondoñedo coñeceu a Crecente Vega. O Seminario de Mondoñedo foi un obradoiro, unha fábrica, unha factoría de poetas galegos, desde Pastor Díaz a hoxe. En esa escola de Mondoñedo el formouse no que podemos chamar esa literatura clásica, despois de ler, de coñecer a Horacio, a Virxilio. Os que describen a natureza desta maneira parece que escriben cousas moi simples, hasta que nos fan caer na conta de que o entramado que foron tecendo ao longo dese poema que é un pensamento moi fondo. Un fondo humanismo, non? Era un gran humanista, para el o home, a persoa, quero dicir, a persoa humana, o home e a muller, pois eran un pouco o centro que mide un pouco o universo. Entre os importantes está, por exemplo, Aquilino Iglesia Alvariño, tamén Crecente Vega. E iso descúbrenos un horizonte novo. Iso é o que nos asombra, o que nos espanta, o que nos seduce tamén. E iso pertence a toda esta escola poética de Mondoñedo,
a todos estes homes grandes da poesía, enormes. Relendo estes días Nimbos, nalgúns versos eu vexo de Díaz Castro a presenza de Crecente Vega, que era tamén un poeta da Terra Chá e un poeta que estudou no seminario de Mondoñedo. Estaba forzoso, quitaron además dun seminario onde el tiña un proxecto de vida. Romperon yeso 3 anos de guerra. Cando volveu, ao pouco tempo, o seminario non foi único. Sei de máis xente que cando chegaron xa non. Había unha ruptura interior entre o mundo que viviron tan duro, tan dramático e tal. É curioso, porque Díaz Castro empeza a existir no mapa da literatura galega cando xa é un home maior, moi maior, no ano 61, cando publica en Galaxia, Vigo, Nimbos. Ese fermoso libro que é froito de varios anos, Nimbos, 1961, pois hai poemas dos 40, dos 50, ele estuvo aí dándolle voltas, debatindo, tiña un afán perfeccionista de que o que chegara a publicarse pois fose unha plenitude da súa obra. É un poeta da trascendencia e aparecen pinceladas do religioso, pero dun religioso popular, dun religioso da tradición, que lle sirve para inserirse nun mundo, nun espazo, nun territorio que lle é o propio, o da Galicia chairega, o da Galicia en xeral, do seu tempo. Todo Nimbos é terra chá. Que no que é a cultura campesiña, o que é a cultura do agro, que se refrexa e que se ficcionaliza na poesía de Díaz Castro, é a cultura da chaira. O tempo serodio, o tempo lento. Donde, dende o principio, o pórtico que ele chama, donde define nimbos, o que son nimbos, o que son os versos para ele, o que é a poesía para ele. A observación dos ciclos, a observación da propia terra onde pousa os pés, o tempo vai, de parga a pastoriza, que Díaz Castro non existiría sin esa materialidade da chaira. O libro está estructurado polo propio autor en varios capítulos. Hai un capítulo primeiro que é Pórtico. Bueno, en Pórtico, en certo modo, anuncia que tipo de poesía ou que tipo de cuestións interesan ao noso escritor. O segundo capítulo el titula O Noite, no que hai 5 poemas, por algo será, é dicir, aí haberá que atopar a noite nos versos deses 5 poemas. O terceiro capítulo titúlase Luz, el sempre di luz. Aí hai 4 poemas, en todo caso, aí está a procura da luz, que é moi importante nun poeta como ele, nun poeta que é fundamentalmente religioso. Estéticamente, a vida senxela, humilde, dos labregos e das labregas, non? Entón, eu penso pola temática e tamén logo pola métrica, tamén moi amigo da métrica clásica, dos sonetos. E a luz é casi sempre a luz que ven de arriba. O seguinte capítulo, el título Esperanza, escribía así, o seguinte título Milagro, a continuación ven un capítulo titulado Soño e por último ven o capítulo Ferida. Eu creo que, naturalmente, podemos falar dunha poesía da terra, podemos falar dunha poesía que está moi ben sellada ao mundo chairego, ao mundo da terra chá, podemos falar dunha poesía que está ben sellada a concepción que ten el de Galicia, e aí está o emblemático poema Penélope, non digamos a poesía religiosa, que é moi importante, e que aparecen poemas que en principio non parecen religiosos. Traballou, loitou cunha tensión estética, literaria, ética, pois loitou para chegar a ese nivel e ese cumio de beleza e de estética. Xa non como cidadán, como poeta, pareceme tan auténtico, tan sincero, que non é que eu vaya a experimentar un proceso de conversión,
á religión católica, pero en todo caso percibo o latexo religioso que hai nas súas palabras, non sendo eu religioso. E isto creo que é unha boa vara de medir para medir, se se me permite a redundancia, a densidade e a grandeza da súa poesía religiosa, que eu creo que está en casi todos os poemas. Hai poemas estritamente religiosos e hai poemas sobre outras cousas, en principio, pero impregnados da súa religiosidade. A él tampouco o coñecían como poeta antes do ano 61. Entón, é un libro pequeno, que por outra parte é moi pequeno, o libro é moi pequeno. Ben, entrese cando se empeza a dar a coñecer quen, pois no grupo de Galaxia, iso e poucos máis. Quedou sorprendido polas críticas positivas de Otero Pedrallo, de Ángel Fole, de Fernández del Riego, Ramón Piñeiro, cando saliu a luz Nimbos, non? El realmente non agardaba iso. A diferencia de Díaz Castro é que nin é imaxinista, nin recolle a tradición noucentista do Manuel Antonio, nin é poeta social. Por tanto, que é Díaz Castro? Nimbos non ten éxito no ano 61. Que cando estamos entrando no Longonoite de Pedra, en toda unha xeración incidental moi marcada polas condicións sociais e políticas do seu momento. Tarda en chegar a Galicia. Díaz Castro deixa o seminario, Díaz Castro vai a Madrid, Díaz Castro atopa o seu modus vivendi en Madrid, o seu traballo profesional para manterse el, manter a muller e os fillos, pero que na tertulia a que ia eu desde Cabanillas a Benchosei, hai xente que ten o seu modus vivendi, o seu traballo profesional en Madrid, pero teñen unha preocupación por Galicia. Escriben en galego, están preocupados por Galicia, reciben libros, etc. E Díaz Castro, que xa non é un neno, resulta que aínda está desconectado de Galicia. Díaz Castro descobre Galicia bastante tarde, pero cando a descobre-a, é dicir, como se fose un milagre súbito. El non é un romperracha da poesía social. No ano 61, quizáis non se publicaban en galego en Galicia máis de 30 poemas, máis de 30 libros. Hoxe publicanse 1000 e pico, aínda que estamos en etapa de crise. Por lo tanto, Nimbos, que é un dos 30, 32, 35 libros que se publican en Galicia, non ten éxito. Porque apenas publicado Nimbos, na mesma colección, que era a colección Salnés da editorial Galaxia, Celso Emilio Ferreiro publica, meses despois, xa no ano 62, Longa Noite de Pedra. E Longa Noite de Pedra é a espada dun poeta. A espada dun poeta, que denuncia, a espada dun poeta que lanza o seu aturuxo para reivindicar. É un poeta civil, é un poeta social, é un poeta contestatario da sociedade franquista, dito dunha maneira sempre indirecta, porque a contestación á sociedade franquista non se podía facer directamente. Non, é máis do desacougo existencial dun home roto por dentro, pero ao mesmo tempo que tamén continuamente ten unha vea de esperanza. É un home profundamente religioso, pero tamén a súa religiosidade se abaneou e se dificultou e tuvo a súa crisis moi forte nese sentido. En primeiro lugar, Díaz Castro é un home moi religioso. En segundo lugar, é un home de biografía religiosa, estudou no seminario. Como foi el, e por que deixou o seminario, incluso cando o veo, o seminario botou no fora, porque xa non lle respondía a toda esa ruptura que houve no seu interior. É un poema angustiado. De feito, no comenzo do poemario, dice que estos non son poemas, nin cimentos de poemas siquiera, son fragmentos de min mismo, perdidos como a vento fuxidos. Está fragmentado, está esnaquizado, roto. É certo que hai reseñistas que o gabaron, e hai unha minoría sumamente limitada de lectores, pero a segunda edición tarda en vir porque o tipo de poesía que se fai no momento en que el publica Nimbos é unha poesía distinta. Revela, de alguma maneira, deixa entrever o seu gran drama personal. Pero hai que lelo, xa digo,
antes de empezar a ler o libro, colocarte. Entón, eu fun á guerra, eu vin morrer. Polo que se interesa é polo poeta que trae a protesta, polo poeta que trae a contestación, polo poeta que cuestiona. Un poeta religioso, un poeta intimista, un poeta das pequenas cousas que cando un é gran poeta, as pequenas cousas son grandes. Ese poeta non interesa, por exemplo, aos mozos universitarios que 3 ou 4 anos despois van cantar clandestinamente ou non clandestinamente os versos de Celso Emilio Ferreiro, porque daquelo máis importante é o verso que vale para denunciar a ditadura franquista. E ese sentido de pertenza, que é unha grande materialidade a que hai nese sentido de pertenza, confróntase precisamente con esa visión cristiá que o reduce dunha maneira ostentosa. El está, por exemplo, alleo ao marxismo, que daquela era moi importante no mapa cultural de Galicia e de España, está alleo ao laicismo, está alleo a calquera forma de ateísmo, está alleo a calquera forma de controversia co que lle explicaron no seminario. E logo, é que el desde dentro é religioso, el atopa a ollada de Deus ou a voz da religión nas cousas pequenas, nas cousas grandes, é dicir, todo lle anuncia a religión. E por iso eu sempre insisto, cando voltemos a reler a figura da muller en Díaz Castro, ímonos dar conta da reducción cristiana e católica da figura da muller, por exemplo, na súa poesía, que el libera, entre aspas, sin confrontarse co dogma, para entendérmonos, a través da deidade agrícola, da terra nai, do fogar, da calor, da resistencia, do sufrimento. E, polo tanto, podese facer unha lectura máis de impresión, máis superficial dos seus versos, digamos, pois sacando un certo proveito, pero cando un profunda nestes, decátase de que hai sustratos de lectura verdadeiramente fondos e incluso hai todo un océano dende o punto de vista do trascendente, do místico, da ascese, do metafísico, do filosófico, realmente moi poderoso. Penélope é verdade que nos fala dun pasadiante e outro atrás, realmente unha definición de Galicia pois moi lograda, pero non quere dicir que nos este animando pois a quedar aí afundidos non na miseria, sino todo o contrario. Pois sí, señor, é un poema dos millores que se escribiu nese tempo. Ademais, é un poema que aventura a triste historia do noso país. Está nos animando a dar pasos adiante, o que pasa é que, por desgracia, pois, o noso país ás veces parece que recúa, pero tamén, gracias a Deus, hai horizontes de luz, como decía Díaz Castro, que nos axudan a camiñar. Temos momentos definitivos de avanzar e de repente nos ven unha lousa que nos volve a pousar nun tempo anterior. E andamos, parece que non nos movemos e estamos no mesmo sitio. Iso é o que conta Penélope. Hai unha síntese sin crevas da mensaxe e do estilo literario. Penélope, el é de cultura clásica, de cultura grega, e todo iso meteuse, manexaba moi ben o grego e o latín. Pois nós estamos destecendo de noite o que facemos de día, e por iso estamos no mesmo sitio, sin avanzar debidamente. Pois ves que non dá arrancar, e ademais que non vai arrancar, esa paciencia que non dá, que non se acaba de levantar, de rebelarse contra si mesma. Aran os bois e chove. Penélope é un poema desconcertante. Penélope non é unha definición. Todos os grandes poemas son poemas que deixan no noso espírito unha indefinición. E temos que ser nós os que temos que resolver. É un poema tan atemporal, tan redondo. Este poema podíase dicir hai 500 anos ou poderase dicir hai dentro de 200 anos.
Por que? Porque non pasa o tempo por Galicia. É a eternidade de Galicia. É a alma, a esencia de Galicia. Atópase con Galicia. E el bota unha ollada sobre Galicia desde Madrid ou desde Guitiriz, non o sei. É igual. Atopa que a Galicia que está vendo, a Galicia dos labregos que non viven ben, a Galicia dos que teñen que emigrar, a Galicia tamén dos intelectuais que hai daquela, os que acolleron o seu libro, os de Editorial Galaxia, que, bueno, que non acaban de dar un paso adiante, porque un país que emigra non dá un paso adiante. Un país que unha boa parte da súa poboación rural vive en condicións precarias, cando non ínfimas, é un país que non dá un paso adiante. Marca posiblemente a maldición deste país, non? Que é iso. Vou para diante, vou para atrás, vou para diante, vou para atrás. Un país que ten unha intelectualidade naquel momento de voz tan limitada, en parte pola ditadura franquista, é un país que non dá un paso adiante. Pero tamén é certo que hai xente que quere dar un paso adiante, porque entre os que emigran, entre os que van de Guitiriz a Suiza ou a Francia para gañar un pouco máis de diñeiro, algúns deles teñen a suficiente lucidez para pensar que habería que volver ao país para que outros non teñan que emigrar. Ese é o paso adiante. Nesos haikus perfectos, modo de poesía xaponesa, que están dentro, por exemplo, de Penélope e de outros versos, onde aparece a hora do día, onde aparece a estación, onde aparece unha pequena acción. Aran os bois e chove. Que pasa aí? E Penélope, que só aparece no título, está coa tea de Penélope, que estaba a esperar a Ulises. Porque esos endecasílabos e heptasílabos en Penélope, que fan de Penélope, tamén unha repetición constante, un ciclo continuo. No segundo verso, e a tea dos teus soños non se move. É dicir, Penélope está tecendo e destecendo. Si Penélope, que nos representa, ten soños, como o que fai é tecer e destecer, iso non se move Galicia. Penélope, de algún xeito, é a icona, é a imaxe coa que se representa a poesía de Díaz Castro. Aparece a figura da Grecia clásica, pero aparece ese tempo de agarda, ese cotián, ese tecer e destecer, ese non dar saído dunha situación, ese ter que buscar o enigma e a doa que nos faga sair desa situación. Penélope, teno todo, todo. Desde frases como o tempo vai de parga a pastoriza. O Santa Alberte, como decimos nós, como logo a pastoriza no mes de agosto, ademais era un descanso precioso no medio de tanto traballo no campo. E parga, e pastoriza non é a pastoriza que coñecemos como topónimo, é a divina pastora, é a virxe da pastoriza. Por tanto, Penélope, de alguna maneira, é ese obxecto múltiple que dá, ademais, para moitas outras obras. Aran os bois e chove. É unha frase, é un verso completo, total. Eso solamente é un verso, é un poema. Por que? Porque é o tempo que pasa. É musicada, Mini e Mero foron os grandes divulgadores de Penélope. A tea dos teus soños non se move. É dicir, non... Sigue soñando o mismo de sempre. Non hai nada que cambie. É algo, Penélope, do que temos unha certa imaxe previa. E, por tanto, vamos a confrontar a nosa propia imaxe coa imaxe e coa ficción que nos dá, neste caso, o poeta. A esperanza nos teus ollos espreguizaran os bois e chove, tempo pasando. Hai en Nimbos algún poema que poderíamos encadrar no que se chama poesía comprometida con Galicia, poesía patriótica. Desde logo, Penélope é. O que pasa que non é un aturuxo patriótico, non é un aturuxo reivindicativo. É a definición da indefinición de Galicia, pero é poesía patriótica.
sei, é dicir, é un deses poetas que para min deben estar sempre en todas as antoloxías xerais que se fagan da poesía galega, deben estar polo menos sempre 3 ou 4 poemas del, non? É o poeta do pequeno, do mínimo, pero desde o mínimo camiña, fai un salto hacia o universal. Lugar, xerárquicamente, non sei, Díaz Castro é un poeta menor. Os poetas menores son os que fan os máis fermosos poemas, non? Estamos ante a complexidade do sinxelo, porque fora de ser un autor, digamos, lineal ou plano, en realidade é un autor que consigue esa expresión aparentemente accesible para unha lectura base grazas á depuración a que someteu a súa poesía. Pola súa humildade, por exemplo, costaballe moito declamar, recitar os seus poemas. Que eu non o considero un clásico, eu considero un poeta actual, para min é un poeta perfectamente clásico na medida en que permanece, está condenado a permanecer. Algúns dos seus poemas pois serán lidos mentres que exista a lingua galega, pero non o vexo exactamente como un clásico, vexo como un poeta perfectamente vivo, perfectamente actual, que podía publicar ese libro Nimbos, podía ser publicado agora, parecía un libro extremadamente moderno, non? Pola súa vida atarefada en Madrid, afastado dos círculos literarios daqui. Calquera que lea Nimbos é fascinado, non? É verdade que en Madrid tivo contacto con Uxío Novoneira, algo con Celso Emilio Ferreiro, que o ten visitado algo Ramón Piñeiro, que buscaba cunha lupa donde atopar alguén que falase galego. A influencia de Díaz Castro estaba xa absolutamente presente en toda a poesía. É dicir, eu penso que ningún poeta galego de ningunha xeración posterior ou a mesma xeración que a Díaz Castro, ningún poeta deixou de lelo. Recollendo en cada poema todas as súas claves, pois abren-nos mundos novos. Atopouse nun momento con Lois Pereiro, un grupo de mozas e mozos estudiantes en Madrid, nun bar. Para Lois Pereiro, te lo dita escrito, foi un día maravilloso porque gustaballe Nimbos e por fin coñecer a Díaz Castro. Entón era un home de cultura universal, conocía ben Europa, falaba moitísimos idiomas. Entón era un home moi aberto, tanto logo era licenciado en Filosofía e Letras, e a filosofía coñecía ben. Que dentro da tradición poética galega, Díaz Castro é un poeta, ao meu modo de ver, esencial.